temos que facer é empezar xa a falar e a falar en serio o que decía antes de prestar servicios en común. Ás veces non ten moita lógica que varios concellos que podían unirse para prestar servicios a través das fórmulas de mancomunidades, como sería neste caso, no caso da zona de Vigo estamos ahora coa experiencia novedosa da área metropolitana. Creo que sí que hai que apostar e iso se poden obter resultados moi inmediatos en curtos espacios de tempo pola colaboración en serio dos concellos, por apostar por unirse todos para prestar en común servicios e ali, dende logo, vai vir seguro con afurro de costes e probablemente en moitos casos unha prestación do servicio coa mesma calidade ou ás veces mellor. Creo que no Concello de Bolo estivemos vendo concretamente o Santuario das Ermidas xa se fixeron actuacións aí, hai que seguir facendo actuacións. Estivemos vendo tamén unha praia fluvial. O alcalde plantexou con cargo precisamente ao Fondo de Compensación Ambiental rematar o seu acondicionamento e esas son, respecto ao meu departamento, as medidas que me plantexou tamén seguir actuando na Casa Consistorial para acabar o seu acondicionamento, a súa reforma, reformar uns locais sociais que ten aí para dedicarlos a centros de servicios sociais, varias demandas relacionadas con o meu departamento e despois, un pouco na miña labor de coordinación do resto das consellerías, tamén encargos para os meus compañeros que lles transmitir directamente tamén. Pois mire, eu que lle podo da piscina climatizada non lle podo dar noticias concretas, terá que darlles o departamento correspondente, digo porque o que sí que se pode decir aquí é que respecto do polideportivo, que tamén foi outro anuncio que fixo o secretario xeral de Deporte no seu momento, a licitación xa está aberta, a picos de adxudicarse, é precisamente unha das actuacións que se fai, que se subvenciona este ano dende a Consello de Presidencia con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental e ao acondicionamento do entorno, o aceitamento medioambiental do entorno de vai ser ese futuro polideportivo, con a actuación que xa se adxudicará este ano. Respecto á piscina climatizada, por decir que é un proxecto que non vai ser realidade inmediatamente, pero é un compromiso que se executará tamén no seu momento, pero para darlle compromisos concretos ao departamento encargado que lle pode decir máis. Lle corresponde a Veiga polo Fondo de Compensación Ambiental? Pois polo Fondo de Compensación Ambiental non lle corresponde directamente, polo menos a toda agora, cartos derivados da instalación de torretas eólicas, porque non ten, se non me engano, torretas eólicas a Veiga, pero sí que lle corresponde nesa outra liña que está reservada, que foi de orde de 3 millóns este ano, para beneficiar tamén en unha liña competitiva de actuacións, sumando no ano 2010 e neste ano 2011 o que lle correspondeu con cargo de actuacións medioambientais, ademais tamén unha liña que tiñamos para a execución de infraestructuras, vou dicir que a Veiga entre o ano 2010 e o ano 2011 desas liña obtivo 200.000 euros.